Literatura para comezar unha semana dedicada á retranca con dous profesionais con moita man para elo permite de decir sin decir este emitir eh, opinión a veces sin opinar. Entonces eh, y bueno, yo digo que desde los griegos, por ejemplo Sócrates tenía este recurso de la de la ironía. Eu veño eh, establecer que os tres principais teóricos do humorismo son de Lugo. Eh Celestino Fernández de la Vega, Cervantes, que foi o primeiro humorista, segundo Celestino Fernández de la Vega e que hai xente que pensa que non é de Lugo, pero todo o mundo sabe que sí... por os seus apelidos e por o seu humor e John Rutherford que é xente que pensa que é inglés, pero normalmente é de riba de eu. O Museo Interactivo da Historia de Lugo, o Mil, acolle o primeiro Festival Internacional de Literatura e Arte con Retranca. É un ciclo dedicado a todas as manifestacións artísticas e todas as miradas mh, como un fio conductor a retranca para percorrelas a todas elas. Despois desta de semana de Vía Cruces, pois pues mira, máis un poquinho de verdade, de cariño e de amor. E, bueno, fantástico, estaremos pendientes de toda a semana. A presenza do humorista venezolano atraeu moitos compatriotas residentes en Lugo. De Laureano é un humor un pouco de actualidade, verdade? Ele toca moito, sobre todo, eh, basado en el, en el sentir del venezolano, lo que sufre el venezolano, lo que disfruta el venezolano, lo que vive el venezolano, lo que le gusta al venezolano, vamos, eh, Laureano es muy venezolano. Nos ayuda mucho a, a entendernos, nos ayuda mucho a pensarnos a nosotros mismos y a encontrar rumbos en esta angustia que es la existencia. o bo humor xuntará escritores, cineastas, magos, músicos e bailaríns ata o domingo 12 de abril e todo de balde. O espectáculo é es un espectáculo de teatro de objetos, se utiliza el objeto como metáfora y a través de objetos se va contando la historia del Génesis. Nosotros trabajamos con el humor siempre y con la retranca, con lo cual, bueno, como que nos viene al pelo. No solamente todo mmm, de pasarlo bien, de rirse que también, pero también tenemos cultura. Cultura como danza, cultura como escritores, cultura como, eh, por ejemplo, eh, José Luis Cuerda, eh, Julián Lacalle, que venen os dos, pues a ter un vis a vis y vamos a poder disfrutar da película Amanece que non é pouco. E que para os galegos a retranca é... É unha maneira educada de decir a alguén e a usted que lle importa o que me está preguntando. Chegar ao mesmo camiño que outras personas dicindo outra cousa, pero un pouco dando un rodeo. Sen rodeos ou con eles, a TIC non quixo quedar fora e preparou un sketch que se proxectará este mercores na Caixa Negra do Mil por ter o festival ata ten un beberaxe elaborado en exclusiva para a ocasión e unha exposición feita con achegas de todo aquel que quera dicir algo sobre relacións rotas. Que sea el principio de moitos festivales. Como para apañarse